Boa tarde, damos comenzo á sesión ordinaria do pleno de hoxe, 28 de novembro. O primeiro punto da orde do día é a aprobación das actas do 26 de setembro e 18 de outubro do 2019. Algunha manifestación? Non, ninguna. Ben, enténdese, por tanto, aprobadas por unanimidade. O segundo punto é dar conta do informe da avaliación do cumprimento de obxectivos que contempla a Lei Orgánica do 2012 correspondente ao terceiro trimestre de 2019. Damos conta. O terceiro punto é a aprobación inicial da modificación puntual das normas subsidiarias no núcleo de Gandarío. Acordo que proceda. Ben, a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, xuntanza ordinaria do pasado xoves 21 de novembro de 2019, ditaminou favorablemente por unanimidade de votos a favor a seguinte proposta de acordo. Antecedentes. Primeiro, recaída a sentenza de apelación número 4056-2014 ditada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia por resolución número 1048 de 2015. A vista dos informes técnicos e xurídicos, acordouse que para poder continuar a tramitación da licencia de parcelación feita por José Franco Varela nos termos da sentenza 42-2015 no recurso de apelación 4056-2014 do TSJ de Galicia e das licencias orixinais, é necesario convinte a alteración do instrumento de planeamento vixente existente. Segundo, 27 de outubro de 2015, a medio da resolución número 1120 de 2015, adxudicouse o contrato menor de servizos para a redacción da modificación puntual das normas a arquitecta Dona María Ríos Carballeira. Terceiro, 14 de marzo de 2016, con asento de entrada 1672, a redactora presenta documentación ambiental estratégica e borrador da modificación puntual, páxinas 1 a 10 e 11 a 17, o segundo, que consta no expediente. Cuarto, 9 de setembro de 2016, con asento de entrada 6871, ten entrada a resolución da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático pola que se formula o informe ambiental estratégico no cal acordase non someter a avaliación estratégica ordinaria a modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento do Concello de Bergondo no núcleo de Gandarío. Quinto, 7 de marzo de 2017, con asento de entrada 1767, a arquitecta redactora achega documentación corrixida denominada Modificación Puntual das Normas Subsidiarias de Planeamento do Concello de Bergondo no núcleo de Gandarío, documento para a aprobación inicial febreiro de 2017, que recolle as precisións indicadas no informe ambiental. Sexto, 23 de xaneiro de 2019, a arquitecta redactora achega nova documentación técnica corrixida para a aprobación inicial que recolle a denominación anterior, máis revisión de informes previos a aprobación inicial en novembro de 2018. Asinado 23 de xaneiro de 2019, que custa 26 páxinas, e documentación cartográfica, modificación puntual das normas subsidiarias e do Concello de Bergondo, Gandarío, que consta 9 planos de información e 4 planos de ordenación asinados tamén o 23 de xaneiro de 2019. Sétimo, recibíronse todos os informes sectoriais indicados no informe do arquitecto municipal de data de novembro de 2017. Informe da Axencia Galega de Infraestructuras para os efectos do artigo 11 do Real Decreto 1367 de 19 de outubro de 2007, polo que se desenvolve a Lei 37 de novembro de 2003 do ruído, recibes o 19 de xaneiro de 2018 e a corrección de erros do 27 de xullo de 2018, segundo informe da Deputación Provincial da Coruña, con base no artigo 23 da Lei 8 de 28 de xuño de 2013 de estradas, artigo 60 do Decreto de Desenvolvemento, solicitado o 22 de novembro de 2017, o 14 de xuño de 2018 ten entrega de informe desfavorable ao considerar a Deputación que o ancho de 12 metros proposto é insuficiente e debendo fixarse unha anchura maior. O 1 de febreiro de 2019 solicitase novo informe de Deputación Provincial en base a nova documentación técnica remitida achegado 23 de xaneiro por a arquitecta redactora. E o 8 de abril de 2019 ten entrado informe favorable da Deputación Provincial. E por último, en terceiro lugar, o informe do Ministerio de Fomento con base na disposición adicional segunda do Real Decreto 2591 de 4 de decembro de 1998 sobre a ordenación dos aeroportos de interese xeral e da súa zona de servizos, solicitado o 22 de novembro de 2017. Considerando os informes do arquitecto municipal emitidos ao longo do expediente de datas 9 de maio de 2016, 8 de maio de 2017 e 16 de novembro de 2017, informe favorable á aprobación inicial de data 15 de outubro de 2019, informe sobre suspensión de licencias do 7 de novembro de 2019, o informe xurídico emitido pola Xunta de Urbanismo 15 de novembro de 2017 sobre o procedimento a seguir, informe favorable á aprobación inicial do 18 de novembro de 2019, asinado pola Xunta de Urbanismo coa conformidade da Secretaría Xeral e da Interventora,
e tendo en conta que polos servizos técnicos adscritos ao Departamento de Urbanismo do Concello efectuáronse puntualizacións e nova redacción do artigo 107 sobre o texto
accións de mitigación. En segundo lugar, unha avaliación de riscos e vulnerabilidades ante o cambio climático. Ademais, cada 2 anos deberánse presentar un informe de seguimento do PACES. O Pacto dos Alcaldes para o Clima e Enerxía consiste no compromiso dos concellos signatarios de facer propios os obxectivos da Unión Europea para o ano 2030, reducir as emisións de CO2 no seu territorio en polo menos o 40% a través de medidas de eficiencia enerxética e dun maior uso de fontes de enerxía renovable, traballando a súa vez na implantación de medidas de adaptación ao cambio climático e aumento da resiliencia frente a este, así como un aumento de cooperación coas autoridades locais e regionais similares na Unión Europea e fora dela para mellorar o acceso a enerxía segura, sostible e alcanzable. Sectores como os municipais, residenciais e terciarios e o transporte consideranse sectores clave para a mitigación. As autoridades locais deberán concentrar os seus esforzos en reducir a demanda de enerxía nos seus territorios e adaptar a demanda enerxética á oferta promovendo a utilización de recursos enerxéticos locais. A Xunta de Galicia, consciente de que o Pacto dos Alcaldes polo Clima e Enerxía é o mellor instrumento para implicar os concellos de Galicia na loita contra o cambio climático, decidiu participar nesta iniciativa como coordinador do Pacto na Comunidade Autónoma de Galicia co obxectivo de promover e apoiar os concellos de Galicia na súa adhesión ao pacto e conseguir que no ano 2020 haxa ao menos 100 concellos galegos adheridos ao pacto e que estean todos os concellos de máis de 20.000 habitantes. Coñecedora da importancia das accións locais da mitigación do cambio climático, como alcaldesa do Concello de Bergondo, recoñezo que o noso compromiso exixe un liderado forte, definir obxectivos ambiciosos a longo plazo, máis alá dos mandatos políticos, unha interacción coordinada entre a mitigación e a adaptación a través da mobilización de todas as áreas municipais implicadas, un enfoque territorial integral e intersectorial, asignación dos recursos humanos, técnicos e financeiros axeitados, o compromiso de todas as partes implicadas nos nosos territorios, o empoderamento dos cidadáns como consumidores proactivos, prosumers e participantes nun sistema enerxético responsable e sensible á demanda, accións inmediatas, medidas flexibles e efectivas para agora e para o futuro non regresivas, a implantación de solucións intelixentes para facer fronte aos retos sociais e técnicos da transición enerxética e revisar periódicamente as nosas accións conforme aos controis e as avaliacións dos resultados. Por todo isto, este Concello quere sumarse ao Pacto dos Alcaldes por o Clima e Enerxía e apoiar esta iniciativa necesaria para conseguir a sustentabilidade enerxética e a adopción do cambio climático do noso Concello. E para que conste, eu, Alejandra Pérez Márquez, alcaldesa desta corporación, comprométome a reducir as emisións de CO2 no noso territorio en ao menos un 40% ata o 2030 mediante o aumento de eficiencia enerxética e un maior uso de fontes de enerxía renovables, traballar na promoción de medidas para adaptación ao cambio climático mediante a creación de plans de acción en favor da enerxía sustentable e o aumento da resiliencia fronte ao cambio climático, elaborar un inventario de emisións de referencia e unha avaliación de riscos e vulnerabilidades derivados do cambio climático como base para o plan de acción para o clima e a enerxía sustentable, no que se resuman as accións clave que planean levar a cabo, presentar o plan de acción para o clima e enerxía sustentable no prazo de 2 anos a partir da asignatura oficial do Pacto dos Alcaldes para a supervisión e verificación do proceso, desenvolvido o plan de acción, elaborar un informe bianual para avaliación, control e verificación dos obxectivos informando dos fitos acadados en cumprimento do plan. Compartir a nosa visión, resultados, experiencia e coñecemento con outras autoridades locais e regionais da Unión Europea, adaptar as estruturas do Concello incluindo a asignación de suficientes recursos humanos para o desenvolvemento das accións necesarias, mobilizar a sociedade civil no noso ámbito para que participe no desenvolvemento do plan de acción, comunicar os presentes acordos á Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio para facer posible as tarefas de apoio e coordinación. E o Pleno do Concello de Bergondo adopta os seguintes acordos. Primeiro, a adhesión do Concello de Bergondo ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e Enerxía promovido pola Unión Europea e segundo, facultar a alcaldesa Alejandra Pérez Márquez a representar ao Concello de Bergondo na asignatura do Pacto de Alcaldes e en calquera outras actuacións que requira a súa execución. Ben, pois como lles decía tamén o outro día, o día antes da comisión informativa, dous días antes, e por iso non estaba incluído na orde do día da comisión, houve unha presentación como tantas que están facendo por parte da Xunta da Consellería de Medio Ambiente nesta zona non houbera todavía esta presentación. Personalmente, eu fora xa o ano pasado a Coruña, pero sí que é certo que esta xa era máis dirixida aos concellos da contorna e foi en
Cambre a semana pasada, como lles dixe, en donde, bueno, pois se nos anima a presentarnos tamén bueno, pois a adoptar estos acordos. E sí que é certo que, claro, un cando ve bueno, pois esta declaración de intencións que de principio creo que ninguén pode negar, porque é unha cuestión tamén a día de hoxe xa de lóxica, non? E que ademais pois hai que bueno, pois tamén como diría, pois ir cos tempos, non? E temos tamén que cumplir nos concellos pequenos, cas ODS, pois a día de hoxe se nos presentan diferentes retos, non? E algúns destes podemos pensar que son un pouco inaccesibles para un concello como o noso. Bueno, por parte da Xunta, da Consellería de Medio Ambiente, se crea un centro de asistencia a concellos tamén, bueno, pois para botarnos unha man en todo isto, que creo que vai a ser importante, con apoio técnico, precisamente para facer a elaboración dese inventario tamén de emisións de carbono. Pois contaremos tamén con esas axudas técnicas, e despois tamén ver que opcións podemos ter de financiamento, sobre todo en temas europeos. Hai cuestións que nós xa estamos levando a cabo, é dicir, pois cando no seu momento presentamos a subvención para o IDAE, que de feito está ahora mismo en proceso de licitación, estamos estes días nas mesas de contratación. Un dos obxectivos prioritarios, e polo que tamén se nos concedeu, é porque se van a reducir emisións de carbono ao facer o cambio de luminarias. Bueno, pois esa é unha das accións, precisamente. Nos xa empezamos a cumplir incluso pois antes de asinar este pacto de alcaldes e alcaldesas, pero bueno, obviamente non pode quedar aí. Hai que ir máis aló dentro, xa digo, pois das nosas posibilidades. De feito, hai algún punto, pois como adaptar as estruturas do concello para incluindo a asignación de suficientes recursos humanos. Hombre, iso se contradí un pouco ca normativa que temos a día de hoxe de non poder contratar persoal, non? Polo tanto, moitas destas cuestións terán que ser seguramente a día de hoxe pois con asistencias técnicas. De formas, bueno, xa a propia proposta o di, isto non é algo para hoxe, é algo para o futuro, para as diferentes corporacións que veñan nos vindeiros anos, e é unha ruta, bueno, pois que a partir de xa nos últimos anos pois que temos todos que seguir, penso eu. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Que temos todos que seguir, e ademais é obrigación de todos, sobre todo cumprir os 17 términos das ODS. Quería insistir nunha cousa. Efectivamente, como di vostede, co tema de cambiar as luminarias que temos actualmente por as luminarias LED, xa cumpriríamos ese 40% aproximadamente. Non nos imos a quedar aí, obviamente. Por eso. Pero me gustaría que fóramos máis ambiciosos, por exemplo, reducir o número de vehículos antigos que temos no concello, as luminarias que temos nas diferentes salas administrativas, este tipo de luminarias que non son eficientes e que ten unha huella de carbono alta, unha calefacción eficiente, e despois, sobre todo, incentivar os veciños para que amosen máis o reciclaxe, amosen máis o cumprimento das ODS na participación, para que todo isto non quede solo como na Declaración de Lisboa. De feito, recorda a Declaración de Lisboa, que tamén foi blas, blis, blas, quedou nada. Eu creo que a día de hoxe, ademais, estamos encadrados nun movimento, bueno, nunha figura que é a Reserva da Biosfera, que nese sentido está tendo tamén bastante auxe, se está traballando bastante ben. E por puntualizar o tema das emisións de carbono, además se refiren ás de todo o concello, non únicamente ás dos edificios municipais. De feito, a miña pregunta principal pois iba relativa sobre todo ao polígono, sabendo que as industrias que hai no polígono de Bergondo non son precisamente contaminantes, xa que son máis ben do sector servicios. Mais ben, bueno, poderíamos estar noutros polígonos ou noutras zonas con outras emisións moitísimo máis grandes, non? Pero, bueno, tamén contabilizarán esa reducción. Se contamos con todo iso, por moito que o Concello faga ahora un cambio de luminarias
e xa cumpliría no 40% que lle corresponde ao propio Concello, dicir, a nós, non cumplimos na totalidade. Por que? Porque o Concello de Bergondo, o ámbito, non, de todo o municipio, non se reduce nun 40% solamente porque as luminarias do municipio vayan a ter unha reducción. Bueno, eso estamos de acordo, non? Totalmente de acordo, pero fíxese. É importante que, como seguir insistindo neso, como vostede di, e por eso aprobamos recentemente solicitar outra nova axuda tamén ao IDAE e seguir un pouco por esa línea. Claro, para todo isto fai falta financiación e nese sentido tamén vamos a contar co asesoramento para poder levar a cabo estas accións, ou polo menos eso é o que se nos di. Eu tamén quero que isto non quede nunha declaración de intencións que queda moi ben e que ninguén ten por que negar a asumilo, porque a día de hoxe é algo que xa digo, a liña que debemos seguir, pero sí quero que isto realmente sexa efectivo, e para eso, necesitamos a implicación de moitos concellos. De feito, a día de hoxe, se non lembro mal, son 118 os concellos que están adheridos en Galicia. Estou dando a cantidade de memoria. Nese sentido, a Xunta creo que contaba con ter a finales deste ano 100, o sea, xa teñen o seu baremo xa conseguido, pero teñen intención de que nos sumamos a meirande parte, se non todos, a meirande parte de concellos a este proxecto, e, creo que estaría... que sería posible. Insisto que debemos de ser máis ambiciosos, insisto en que se queremos que os demás fagan algo temos que dar exemplo, insisto que debemos de evitar andar con coches moi antiguos ou maquinaria moi antigua que contamina en exceso. Vostede di unha frase que hai que ter un liderazgo político forte, pensar na coordinación entre a mitigación e a adaptación a través da mediación de todos e un enfoque territorial integral. Entón hai que ser valentes tamén. Se temos elementos que xeneran moita huella de CO2 e queremos que ademais a población se sume a isto, empecemos por dar exemplo. O temos previsto xa na proposta de orzamentos que estamos elaborando, precisamente. Sí, pero unha desas cuestións. Ten a palabra o voceiro do BNG. Entendemos que é unha declaración de intencións que recolle unha serie de medidas para melloras do medio. Entón, pola nosa parte, nada que obxectar, o voto vai ser favorable. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Sí, entendemos que é unha medida interesante e favorable, naturalmente, para evitar o que tratamos de evitar, non? É certo que ás veces nos poñemos todos moi un tanto campanudos con isto das declaracións, non? Esperemos que vaya un poquinho máis aló. Eu creo que sí, que pode ir máis aló, pero, temos que darlle un impulso tamén. Ben, votos a favor da proposta. Enténdese, por tanto, aprobada por unanimidade. Entre os... en menor medida, sí que pensamos que nos debemos dotar de algunhas medidas para loitar contra eles, como elaborar un protocolo de actuación para que a xente lle quede claro exactamente que poden facer as administracións por parte deles, exixirlle aos bancos a súa paralización e forzalos un pouco baixo a, non sei como decir, pero igual sona un pouco forte, a ameaza de retirar as contas do Concello se o levan a cabo, porque xa que a eles os tuvemos que rescatar entre todos e ainda non devolveron prácticamente nada, pois tamén que teñan algunha medida. Habilitar como vivendas de emerxencia pois locais públicos que teñamos valeiros. Ben, eu lle comentaba o outro día que, como declaración de intencións é positiva, pero que hai cuestións que xa se están levando a cabo.
existen protocolos municipais, de feito, lle falaba outro día do Consorcio das Mariñas, este ano, o sea, este día repasando, no ano 2013, que foi realmente cando esta problemática pois estaba no seu maior auxe, non, por desgraza, pois cando se tomaron medidas por parte dos diferentes concellos, pero non solamente aquí no Consorcio, sino tamén a nivel galego. De feito, aquí adoptamos un acordo tamén dun convenio que elaborou a FEGAM co Consello Xeral do Poder Xudicial, a Xunta e a propia FEGAM, e do que dimos conta no pleno do 25 de abril do 2013. Xa digo, era un momento con maior problemática. E a partir de aí tamén foi cando por parte do Consorcio das Mariñas pois estableceu un procedimento tamén, un servicio, era un servicio de mediación en vivenda, en donde a partir dun protocolo que se elaborara na mesa técnica que comparten as traballadoras e algún traballador dos servicios sociais municipais en aquel momento dos nove concellos do Consorcio, coa axuda obviamente tamén do equipo de asesoramento xurídico que está aínda a traballar a día de hoxe no Consorcio das Mariñas, que son os servicios sociais especializados. Polo tanto, temos medidas, a cuestión é que ás veces a folla de ruta ou como chegar a elas, sobre todo últimamente a mellor non se fixo do xeito máis idóneo, e máis idóneo digo para quen tiña a problemática nese momento. Garantir alugueres sociales, a palabra garantir non a podemos utilizar neste caso. Nos podemos traballar moitísimo en ter alugueres, porque a día de hoxe os hai veciños e veciñas que teñen un aluguer que en determinados casos se paga a través das axudas de emerxencia social e da propia, tendo en conta a ordenanza municipal que está tamén aprobada. Pero non lle podemos obligar a ninguén a que alugue cando non quere, ou incluso tamén a persona que é propensa a ser desafiuzada, pois a que se realoxe nunha vivenda que non quere. E en algún caso foi así. Polo tanto, xa digo, temos medidas. A proposta tamén de habilitar locais municipais ben derivada, supoño tamén, da orde que quitou a Xunta xa hai un par de anos, tranquilamente, que consistía en unha boa iniciativa en adaptar antiguas escolas unitarias, pensando en que moitas delas incluso foran vivendas, e é o noso caso, en adaptalas precisamente en vivendas para ter estas necesidades, ou incluso tamén para vítimas de violencia de xénero, que tamén sería outra cuestión tamén a ter en conta. En Bergondo non temos eso, excepto, como vostede indica aquí, na escola de Cortiñán, porque o resto de escolas unitarias se foron no seu momento adaptando para centros de uso social e sociocultural en todo o concello. E a escola de Cortiñán todavía está pendente a nivel municipal de desafectala do servicio que aínda ten a día de hoxe de ensino. Non creemos tampouco que sea a mellor das ubicacións, nin que reúna ca mellor, o digo polo espacio, o espacio interior, incluso un baño nas aforas, é dicir que a rehabilitación aí non sería a mellor precisamente para acabar convertida nunha vivenda. E, das vivendas do centro de Vos, o outro día lle decía que me dá a impresión de que non hai... isto xa quedou claro, porque tiñamos aí esa dúbida. Por lo tanto, xa digo, o noso voto neste caso vai a ser en contra, non porque porque non creamos que haxa que traballar neso. De feito, o tema de exixir as entidades bancarias, estou de acordo con vostede. Unha entidade bancaria que
bueno, pois que sexa abusiva nese tema, pois non pode estar traballando cun concello. E lles facía tamén a reflexión outro día de que as entidades bancarias, cando contan con toda a información, sí que nos trasladan a nos a consulta sobre si esas persoas que están a punto de sufrir un desafiuzamento están en risco de vulneración social. E de feito nos chegou fai pouco incluso pois unha petición dunha entidade bancaria, ao final non era esa persona, xa levaba tempo sin estar aquí, pero bueno, que vai pasando o proceso unha cousa e outra, pois nos chegou ese escrito, pois non sei, haberá mes e medio como moito. Non foi ao final un caso real porque xa non estaba esa persona vivindo neste concello. Pero bueno, xa digo, as entidades bancarias se pode traballar. É unha das labores de feito que faría o servicio especializado do Consorcio das Mariñas, ou ese acompañamento tamén a unha entidade bancaria. A ver, por unha banda, o tema da escola de Cortiñán era, por decir así, unha proposta de inicio, non? Sí. Non quere decir que... E o do protocolo municipal, o que falábamos outro día, non cuestionamos a falta de medios, por decir así. Pero sí que nos parece que hai xente que non ten claro, pois eso, o que falábamos outro día, que o consorcio relacionan coa basura e a lacería e parece que non hai máis... Entón, bueno, un pouco intentar que a xente lle quede máis claro os servizos que se lle pode prestar. Os servicios sociais especializados parten sempre das consultas que se fan despois da consulta nos nosos servicios sociais básicos. Digamos, decir que unha persoa pois ven aos servicios sociais, se quere, claro, e a partir de aí é cando se lle pode derivar precisamente e se fai a consulta. Os servicios jurídicos do consorcio atenden unha vez por semana aquí e despois a maiores incluso coas citas, pero claro, todo isto coas citas concertadas e demais. É dicir, non é que un vai ao consorcio e demais, non é o habitual, non. O habitual é vir aquí e despois aquí os recursos municipais son os que se encargan de buscar precisamente esa axuda nos servicios especializados. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Bueno, nós vamos a votar a favor desta proposta porque simplemente o que fai é recalcar o que creo que todos estamos dicindo. Hai que exixir ás entidades bancarias a paralización, incluso con ameazas, estamos de acordo. A elaboración do protocolo municipal, vostede mesmo di que hai que melloralo, o dixo antes, deixou caer como que, bueno, que puido haber algún problema con ese tipo de protocolo, simplemente porque o mellor desconocen esta xente que ten problemas. Non simplemente por eso, por o que falaban antes vostedes, que ao mellor hai xente que desconoce como poder actuar nesta conta. O garantir do aluguer social xa o están facendo desde o Concello en moitos casos. O de habilitar vivendas, pois non sei se a de Cortián sería máis idónea polo tamaño, pero sí que estaría ben dispoñer de alguna vivenda municipal. O mellor temos que ser valentes, como dixo antes, e comprar algo municipal propio para ter unha casa da muller, unha casa para temas de desafauzamentos. O mellor teríamos que, xa que queremos ser moi valentes e estar no día a día, o mellor poderíamos ver esa posibilidade. É unha proposta, non? Entón, a nos parecenos que esta moción o que recolle, como ben di, son unha declaración de intencións na que todos estamos de acordo. Por tanto, non creo que haxa que votarla en contra. Ten a palabra o voceiro de Alternativa dos Veciños. Sí, bueno, efectivamente, nós creemos que xa existen eses instrumentos, eses protocolos apropiados e axeitados para os casos que poidan xurdir, que afortunadamente poden ser sangrantes, non? Poden ser, cada un toca o seu, non? Eso evidentemente, pero repito, afortunadamente xa deixamos atrás aqueles anos terribles neste aspecto, non? Que, bueno, aludía a alcaldesa antes a ese feito, 2013, 12, 14, que posiblemente foran os anos máis peores neste sentido. Repito que creo que hai os instrumentos xa e o Concello os pon na medida das posibilidades existentes, que son, creo que, bastantes.
Podo estar de acordo en que hasta certo punto se pode facer unha maior pedagogía non é a palabra, é máis información, non? Os instrumentos que existen a través de servizos sociais, algunha campaña específica, ou mellor, chegado o caso, non o sei, tampouco me quero meter onde non me corresponde, quede claro. Pero o que sí, hai unha cuestión que, bueno, sí estamos de acordo en que hai que darlle un uso a bella escola de Cortiñán. Non creo que que unha vivenda sexa o mellor, pero bueno, isto é poderíamolo discutir, non? Creo que sí que hai que darlle unha nova vida a ese local que está aí, bueno, pechado. E pouco máis. O noso voto vai ser contrario, pero non porque non, lógicamente, non porque estemos en desacordo con favorecer políticas que incidan nesta cuestión, non? Simplemente porque hai xa os instrumentos e se aplican. Votos a favor da moción? Votos en contra? Enténdese, por tanto, desestimada. O punto número 8 é a moción tamén do Grupo Mixto sobre solicitude de axuda ao GALP Golfo Ártabro Sur para Centro de Actividades Náuticas. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, pois últimamente están proliferando, por decir así, no noso municipio, clubs e iniciativas así relacionadas coas disciplinas náuticas con bastante éxito. Entonces, daí a nosa proposta para un centro de actividades náuticas que, bueno, consideramos que podía ser axeitado solicitarlle ao Golfo Ártabro Sur unha axuda que acaban de sacar agora, que eles denominan para investimento non productivo, e nada, sería para destinar a construción dun centro para a realización destas actividades ou para que compartan os clubs ou asociacións locais. Sí, lle comentaba tamén na comisión informativa. O grupo o GALP saca esas dúas liñas de financiación porque son as convocatorias que fai a Xunta. Obviamente, despois o GALP o que fai é facer esa primeira intervención, digamos, en ver se os proxectos que se presentan son adaptados ou non á estrategia que no seu momento se aprobou. As entidades públicas e as asociacións podemos concurrir aos procesos nos investimentos non productivos. Nesas dúas convocatorias suele haber dúas convocatorias ao ano, pero iso non é tampouco nada definitivo, xa que aí depende moito dos cartos que queden por parte da Xunta, que a súa vez son fondos europeos. Todo isto ou son repartos de fondos europeos ligados ao mar, ao sector pesqueiro e ao que teña relación tamén co propio, xa digo, co mar en segundo plano. A prioridade é sempre a do sector pesqueiro. Por lo tanto, cuestións relacionadas cos deportes náuticos si son temas que se poden valorar, e de feito son valorables, non ca máxima puntuación, porque non son os que teñen esa máxima puntuación na estrategia, pero sí que hai algunha actividade que xa se levou a cabo, incluso por parte de entidades, ou estamos falando case sempre de investimentos pequenos. Estamos falando mellor incluso de embarcacións, se me ven á memoria, e o digo, porque como representante do Concello estou na directiva do GALP e na mesa do sector público a representación a ten Concello de Bergondo, Concello de Culleredo e Concello de Arteixo. Por lo tanto, sei un pouco de primeira man un pouco os proxectos que se suelen presentar. Eu teño comentado xa varias veces precisamente coa xerencia do GALP
ver unha opción para ver realmente as posibilidades reais de financiamento. Pero nós non nos quedamos únicamente nun tema dun equipamento náutico. Eu explicaba outro día que as necesidades van máis aló. As necesidades son municipais, no sentido de que dentro de pouco no Pedrido van a acabar desaparecendo xa por fin os galpós, que xa están máis que caducados, esas moles que están no dominio público. E unha delas xa hai moitísimos anos que a ven utilizando o Concello para os seus propios para os baños públicos, que están como están, e tamén para facer uso para sobre todo o servicio de socorrismo, guardar material e demais. Ben, no momento en que iso desapareza, o que se necesita é algo, digamos, un equipamento no Pedrido para dar servicio á playa e a esas necesidades. E a partir de aí foi cando, sabendo xa que isto iba a ter unha data en algún momento de término, pois empezar a facer consultas e demais, ver posibles emplazamentos dun espazo que poidese ter un local para guardar a embarcación, por exemplo, que se utiliza para o servicio de socorrismo no verán, uns baños, incluso ver algunha posibilidade máis de algunha asociación que a día de hoxe xa está utilizando instalacións que están en lugares non autorizados, entonces, ver un pouco as necesidades xenéricas. E a maiores tamén, foi cando tamén empezou a xurdir a necesidade do clube de remo, que a día de hoxe é o que está facendo as súas actividades no Pedrido. E que de feito é consciente de que cando se viñeron para aquí de que eses edificios iban a ter unha vida moi curta, non? Polo tanto, non hai todavía un proxecto redactado, estamos todavía vendo opcións. De feito, eu incluso falei xa, probablemente haberá máis dun ano, ou dous seguramente, coa xente do Clube de Remo, indicando que se nos pasaran incluso propostas das necesidades que podía haber en outros lugares e que poidésemos ver para compatibilizar, non? Pois neso estamos todavía, certo? Non hai, a cuestión é que a día de hoxe non hai todavía un proxecto que ademais tería que contar co consentimento de costas, digamos, porque seguramente ocuparíamos e teríamos que ter unha concesión de dominio público. Polo tanto, o seguinte paso é, por fin, ter unha proposta que xa digo que vai moito máis alá do que un espacio únicamente para clubes deportivos. Hai que intentar conxugar as necesidades dun clube deportivo náutico coas necesidades tamén municipais, que van a ser, as necesidades municipais van a ser sempre. As necesidades dun clube, os clubes o gallá non sexa así, pero van e veñen, ou a xente, acaba, xa digo, acaban desaparecendo, ou non, xa digo, o gallá que non, porque e que haxa relevos, digamos, non? Pero que as necesidades municipais sí que van a estar aí. E en canto á posibilidade de acceder a unha subvención do grupo de acción, o antigo grupo de acción costeira, o GALP, pois teremos que ver se se adaptan ben a ese proxecto que nos presentemos, e se se adapta e nos encaixa na convocatoria, nos prazos da convocatoria, pois pediremos unha axuda. Se non se nos adapta nos prazos da convocatoria, pois, seguramente intentaremos, se despois tamén se acorda así no pleno, tirar para adiante igualmente. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, pois eu incluso iría un pouco máis alá. O mellor valíanos a pena alquilar unha vivenda das que hai ali. Hai unha casa que non sei como le chaman os propietarios, esta casa bella que está xusto baixo do puente do Pedrido, que está na mitad da playa,
que está ali Mortares, ao mellor valía a pena alugar ese tipo de infraestructuras, adaptalas ás necesidades do Concello, e xa trasladar os baños, esos sitios para guardar os temas de socorrismo, incluso podía darlle servicio a este tipo de actividades cando estean, e cando non estean, darse servicio á asociación de veciños ou o que sea. Claro, É dicir, é o que acabo de decir. pero máis que facer un proxecto, diseñar, ao mellor deberíamos de empezar xa a pensar en algo que estea vivo, que non hai xa máis que facer un proxecto de reparación. Hai unha posibilidade en terreno municipal e primeiro Si que hai un terreno pequeniño ali á baixada e do... primeiro hai que explorar esa posibilidade. Si é factible, xa digo, cos permisos. Tampouco é un terreo para aterrizar un barco, No, é pois un terreo moi pequeniño. Precisamente. Entón, sabendo o tamaño do terreo, o que temos que deixar ao lindante, o mellor xa podemos poñer ali os baños se quere, porque está o alcantarillado cerca, pero para dotar dunha infraestructura que poidan usar os veciños cunha asociación, calquer cousa, mellor temos que ver algo vivo e non andar construindo chabolos xa bastantes horrendos na mitad dun entorno como é o Pedrido, digo eu. Entón, nos parece axeitado. Non tiñamos intención de construir un chabolo horrendo. Supoño, Despois haberá gustos, pero de xa veremos. primeiras a intención Na non mega era. parcela que vostede di no Pedrido, Non dixen que fora unha mega parcela. bueno, pois máis que un chabolo non colle. Pero non, Conozo ben, eso é pero que- non horrendo. Bueno, Claro. pues gastar moitos cartos nese sitio, bueno, igual. Nos parece adecuado, además creo que é unha boa iniciativa. Estén ou non os clubes, ter un local no Pedrido que poida ter tamén actividade aos veciños, me parece correcto. Si por eso eu estou correcto, si por eso eu estou de acordo, e o que non estou de acordo é coa moción que únicamente, xa digo, se refire a un local de actividades náuticas. A proposta municipal vai moito máis aló, e por eso, bueno, expliquei outro día e o explico hoxe, nada máis, solo por concretarlo, Ten a palabra o voceiro de Alternativa dos Veciños. Sí, xa fai unha temporada, non sabería decir agora exactamente canto tempo pasou, xa se prepararan a nivel servicios técnicos municipais un pequeno esbozo, uns bocetos, non? Para trasladarlle a costas, de feito trasladáronse a costas, para que tiveran en conta, bueno, a proposta, non? De un pequeno, certo é, pequeno, pero non minúsculo, pequeno edificio multiusos, donde efectivamente se conxugaran as necesidades municipais variadas, con a posibilidade de adicar unha parte dese pequeno edificio multiusos a convivencia, chamémoslle así, con algún clube deportivo que do ámbito propiamente marítimo, non? Efectivamente, a parcela non é moi grande, pero eu creo que tampouco, vamos a ver, multiusos, non se trata de levar un multiusos tamaño Senra, naturalmente, cousa máis modesta, e tamén máis que efectivamente sexa respetuosa co entorno, que os materiais sexan os apropiados e os que respeten non facer un galpón, evidentemente, porque para eso xa temos os galpóns que hai que tirar ali, non? En certo modo xa estamos traballando nesta cuestión, ao mellor non co ritmo que nos gustaría, non? Pero sí é certo que se están elaborando propostas e se están mirando este tema. Non creo que a subvención do GALP agora mesmo, nin creo que dera tampouco as cantidades, non sei, é sin proxecto, ademais, de momento, non vemos apropiada a moción, e tamén fiando co remate da alcaldesa, non? Só se refire ás necesidades dun clube deportivo, non se conxugan as dúas facetas que nós queremos que conxuguen. O noso voto vai ser desfavorable. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, rexeitado.
O punto número 9 é a moción do Grupo Mixto sobre a vía galega. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, como se expón na moción, non é unha moción propiamente dita do noso grupo, é unha moción que nos pasa a plataforma Vía Galega sobre a migración da poboación galega, coa que nos coincidimos en todos os seus puntos, por iso a registramos. Que, bueno, o que solicitan é unha serie de medidas para intentar frenar esta sangría demográfica derivada da emigración, sobre todo da xeración, dunha das xeracións mellor preparadas que tuvemos no país, que se ve destinada a emigrar, ¿no? Entonces aquí piden eles unha serie de medidas para trasladarlle ao Parlamento e a súa vez á Xunta para a creación de emprego digno e desenvolver políticas sociais que aseguren a igualdade e favorecen a conciliación e a defensa da base productiva do país con unha economía que nos axude a xerar emprego e riqueza aquí. Ben, si, lle decía outro día que efectivamente esa moción tamén foi pasada a outros partidos políticos e, de feito, a nos como Partido Socialista tamén nos chegou. Bueno, o drama da emigración efectivamente foi un drama no seu momento e agora continúa a selo, non? En todo caso, bueno, creo que é un tema de que se debería tratar máis no Parlamento e por eso se di que se dirixe ao Parlamento. Entonces, bueno, non estando en desacordo en absoluto co tema, non? E co que se propón, bueno, pues nos imos a abster e entendo por entender que é un tema que sí se debe tratar en serio no Parlamento de Galicia polos representantes dos nosos partidos. A ver, aí é o que indica, pero bueno, sempre se fai máis forza, por decir así, se lle chega tamén dos concellos unha petición, non? Por iso... Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, nós tamén nos vamos a abster porque creemos que isto debe tratarse máis en profundidade no Parlamento galego. Dimos traslado ao Partido Popular esta moción, estando de acordo en algúns dos puntos, noutro, por tema dos plazos, isto que se indican, vamos a absternos. Ten a palabra o voceiro de Alternativas Vecinos. Si, o noso voto tamén vai ser a abstención, tendo en conta que é unha cuestión, como xa se dixo tamén, non? Un tema que consideramos máis quizás de Parlamento de Galicia, e tendo en conta que efectivamente o drama da emigración en Galicia é un drama actual, pero como leva sendo dos dous últimos séculos, non? Polo menos. O noso voto vai ser a abstención. Votos, por tanto, a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Enténdese, por tanto, aprobada a moción. O punto número 10 é a moción do Partido Popular sobre mellora na escola Gardería de Guisamo. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, indo ao grano, houve desde aí uns meses hai unha serie de pais que están manifestando que nese pequeno hall que hai a entrada nos está pedindo un sistema de amparo porque cando chove parece ser que cando ventea pois é bastante molesto, sobre todo mentre esperan que abra o edificio. Entonces, solamente pedimos, se é posible, facer un estudio para poñer un amparo ou algo na parte máis frontal onde pega o vento para que ese lugar onde están os nenos de 0 a 5 anos poidan ter tanto os pais como os nenos cando se entrega ou se recollen un lugar un pouco máis, digamos, amparo dos tempos, non? Tendo en conta que o período lectivo nas fechas é sobre todo inverno, outono e principio de primavera, pois asignamos ademais as gráficas de vento e de chuvia da zona. Pois creemos que non é tanta inversión, creo que non é algo ilóxico, e axudaría un pouco a amparar, mentre se fai a entrega ou recollida dos nenos,
dun tempo máis cómodo para eles. Ben, eu lle comentaba outro día a súa compañera na comisión informativa que as demandas de mantementos e de obras nos centros escolares, tanto no CRA, nas escolas unitarias, como no CPI, como na escola infantil, certo? Agradecería que o tema gardería non se tivese en conta, non é unha gardería, unha escola infantil municipal, e que gardería en termo obsoleto, máis que nada por eso. Entonces, bueno, nós tamén debemos de ter un pouco de cuidado coa linguaxe. As obras que se levan a cabo están propostas case sempre nos consellos escolares de centro ou incluso tamén no Consello Escolar Municipal. Recentemente tuvemos Consello Escolar Municipal e non se trasladou esta necesidade por parte tampouco da dirección e nos consellos, nin tampouco polos representantes de pais, así mesmo tampouco no Consello Escolar do CRA. Se teñen trasladado, xa digo, outra serie de peticións, de melloras, incluso aí o que se ten falado algunha vez é unha posibilidade de cubrir, pero non aí, sino incluso na parte traseira, é dicir, pensando realmente nos nenos e non pensando realmente, bueno, pois en un espacio curto de tempo en donde a entrega é prácticamente inmediata, sobre todo falando do termo de educación infantil de 0 a 3. E en donde nos outros casos pois ten que tamén debe consistir tamén no máis breve. Non olvidemos que as escolas de infantil en Bergondo están, bueno, pois a educación infantil a temos no CRA, en diferentes escolas unitarias, en donde procuramos que máis ou menos as diferentes escolas teñan pois un equipamento digno e de que os recursos municipais pois se vayan facendo dun xeito o máis equitativo posible. Estou casi convencida, pero bueno, tampouco podo asegurar de que o día de mañán pois isto non sexa unha demanda tamén escolar, de que hai outras propostas e de feito se plantexaron outras propostas de melloras a día de hoxe noutros centros educativos, noutras escolas unitarias que teñen máis urxencia que a de cubrir pois este espacio. Non digo que ao mellor o día de mañá non sexa unha proposta viable para levar a cabo, pero que ahora mismo pois hai outras necesidades máis acuciantes e xa digo, en junio, no mes de xuño temos sempre unha lista de demandas. Isto en vez de ser Nadal ou nos Reis Magos, a lista de demandas é como ten sentido a finais de curso para que se fagan as obras, as pequenas obras no verán, e cando estamos falando de algunha inversión un pouco maior, bueno, pois xa contemplamos outra serie de prazos, como cando se acaba de facer recentemente pois no colexio, pintados ou amaños de pistas e demais, ou cando no seu momento pois houve que cambiar completamente o tellado da escola unitaria de Lubre, porque a todo isto tamén lembremos que os concellos non temos as competencias en ensino. Entonces, temos obriga de facer a día de hoxe o mantemento dos centros, e neste caso sobre todo os centros de infantil, pero quen ten as competencias en ensino agora mesmo e quen ten os cartos para eso é a Xunta, xa non digo para as escolas unitarias. O que se nos dá para o CPI son 19.000 euros ao ano. Con eso uno se encargue de la limpieza, que se encargue da conserxería, que se encargue do mantemento e que se encargue das reparacións. Entón, bueno, eso tamén xa é unha demanda habitual do municipalismo, independentemente do partido político. Isto é unha cuestión que se defende por parte de todos, pero tamén é algo para poñer en riba da mesa. É dicir, a Consellería cando quere facer obras ou cando pode facer obras, como foi a ampliación do comedor aquí no CPI Cruz do Sar, pois o puido facer, e ahora mesmo se lle están reclamando incluso tamén outra serie de melloras e de inversións que hai que facer nun centro que ten
30 anos, non? E nós o sabemos ben, e ten, Algo máis. ten algunhas cousas, algúns elementos que levan sin tocar desde que vostede máis eu íbamos aí á escola. Por exemplo. Solo unha cousa, agradezolle que de un tema tan pequeno que é un mamparo me día semejante discurso da Xunta, de verdade, agradezolle, porque non lle estou pedindo, porque vai pensar a xente que o PP está pedindo unha inversión multimillonaria. Joder, é un mamparo, un mamparo que pode costar 1.000 euros ou moi pouco máis. Bueno, entendo que en xuño non lle dixeran, entendo eu, porque ao mellor non se acordaban desta historia, pero non se preocupe, tomo nota de que os pais se dirijan ao CRA, de que os pais no CRA tamén se dirijan á Xunta para pedir cartos e o traen todo feito. Porque, joder, de unha cousa que se pregunta simplemente se se pode poner un amparo, me dá un discurso que a Xunta de Soledade de 10.000 euros, joder, gracias, agradezo de corazón, pero solamente estou dicindo, se na escola infantil de Guísamo non gardería, non vai a ser que non sea o término adecuado, podemos facer algo para que os papás, en que sea pouco tempo ou moito, cando recollan aos nenos, que son pequeniños, sea moito tempo ou pouco, estean máis cómodos, non me dé un discurso, de verdade, agradezo. Bueno, eu solo lle preguntei por isto. ten gracia que sexa vostede o que fale de non dar discursos cando outras veces non se preocupe, teño intención de respostarlle de forma escueta nas preguntas, entón bueno, aí seguramente me dirá que por favor que que sexa un poquinho máis extensa. Céntrese ao grano, céntrese ao grano como isto. O grano que a Non se escola... preocupe, eu tramito aos pais, se lle parece ben, que se dirijan ao CRA. O gran, neste caso, a cuestión é que esta non é unha escola única. Isto, por eso lle empecé explicando tamén como é a educación neste concello, e sei que de vostede o sabe, porque ademais leva xa moitos anos tamén aquí, e ademais é vostede daqui. Que non é unha escola única, dicir que aquí hai máis centros e que hai máis necesidades, e que en función desas necesidades aí é onde se plantexan donde se deben facer as prioridades. Non lle digo que isto non creo que isto, non digo que non. E en canto a que porque non o presentaron en xuño, entendo que o ano pasado tamén choveu. No inverno pasado estou convencida de que tamén choveu, pero vamos, e incluso hai 2 anos creo que tamén chovera no inverno, verdad? Sí, eu creo que tamén chovera no inverno. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, por a nosa parte, consultamos tamén con algunha familia usuaria do centro para facernos certa idea, sin estar en desacordo co que se propón, o que nos trasladaron era que, bueno, que había outra serie de obras máis importantes para eles, por decir así. Entonces, bueno, pola nosa parte, o noso voto vai ser a abstención. Ten a palabra o voceiro de Alternativa dos Veciños. Sí, nos desde logo, non vemos unha necesidade acuciante nesta cuestión. E tamén votamos en falta, efectivamente, esas supostas peticións que, polo menos no noso caso, tanto a nivel de goberno como a nivel de partido político, non nos teñen trasladado. Non digo que non existan, digo que a nós non la teñen trasladada. Eu non son un entendido nin en barreiras para parar o vento, nin a auga, nin tal, pero ni tampouco son entendido en barcos, porque creo que o mamparo é unha parte dun barco. Ustedes repetiron non sei cantas veces. O mamparo é unha parte dun barco. O noso voto vai ser en contra. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Enténdese, por tanto, rexeitada. O punto número 11 é a moción do Partido Popular en defensa das liberdades educativas consagradas na Constitución. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, en resumen, o que ven a decir a nosa proposta é que tanto a educación pública como a concertada debe de estar presentes no día a día dos nosos nenos, e que nunhas declaracións que fixo fai pouco a ministra en funcións ignora o artículo 23 da Constitución Española, que establece con claridade que os poderes públicos garantizan o dereito que asiste aos pais e fillos a que reciban formación religiosa e moral que este de acordo cas súas propias conviccións. Pero para non entrar en debates vou, se me permite, ler o que dixo alguén que non é sospeitoso de ser do Partido Popular nin cercano,
que é o socialista García Paje, que asegura que Castilla-La Mancha será refugio para a escuela concertada. Tras as declaracións, isto do ABC, non é do periódico, vale? Tras declaraciones de la ministra de Educación, Isabel Cela, negando que los padres tengan derecho a elegir la educación para sus hijos, el presidente de Castilla-La Mancha, Emiliano García Paje, ha asegurado que en su comunidad autónoma será un valor refugio para a escuela concertada. Eu penso que, como tamén di Paje, en momentos de incertidumbre, como son as negociacións para facer goberno, esta región siga sendo valor refugio, donde non se discutan, por supuesto, ni la concertada ni otras muchas cosas. Es decir, vayamos ao que teñamos que ir e deixemos de, para contentar a unos, para que che fagan goberno, non vayas a decir o que non, ni siquiera di a lei. Por tanto, se presentan 8 puntos que creo que veñen a decir que hai que respetar o artículo 27, que hai que abandonar calquer intento dirigido a suprimir a demanda social do artículo 109 da LOMCE, que hai que garantizar esta igualdad de los centros de educación especial, tanto la red pública como la privada concertada, como garantes de la libertad de elección de las familias. Creo que meterse nestas cuestións solamente para facer guiños nos leva a cometer imprudencias, decir cousas que ni siquiera recolle a lei. Nada máis. E nada menos. Mire, o Partido Socialista non pon en dúbida a elección de centro, de concertado ou público. Ao contrario, quen entra agora nese debate é o Partido Popular. Explicaba o outro día, lles decía que no seu momento foi unha necesidade incluso o ter que acudir aos centros privados e facer concertos, xa que non existían tampouco instalacións públicas. Nos defendemos que os esforzos públicos se teñen que dos nosos impostos se teñen que facer na ensinanza pública, pero non estamos en contra de que cada un poida decidir realmente si quere ir á concertada ou non. Pero sí que a distribución deses recursos debe ir especificamente e sobre todo aos centros de ensino públicos. E foi o Partido Popular precisamente cando modificou a LOMCE o que fixo unha alteración ideolóxica, e se pode ver neste punto número 6 en donde vostedes insisten en que hai que respetar el artículo que obliga a los poderes públicos a garantizar el derecho que asiste a los padres para que sus hijos reciban la formación religiosa y moral que esté de acuerdo con sus propias convicciones. Bueno, pues a formación religiosa a día de hoxe xa tería que estar fora do ensino, e a moral, si vai a ser a que dé un señor de Vox, pues que nos libren de eso, non? Polo tanto, a cuestión é que aquí o que pretende o Partido Popular é que se alguén tendo praza nunha escola pública quere asistir a un centro concertado, que teña dereito a ir a ese centro concertado. O que defende o Partido Socialista é que existindo prazas neses centros públicos, que a prioridade sexa neses centros públicos. A ministra non dixo que estuvera en contra. A ministra dixo: de ninguna manera puede decirse que el derecho de los padres a escoger una enseñanza religiosa o elegir centro educativo podrían ser parte de la libertad de enseñanza. Estos hechos, los de elegir centro, formarán parte de la de derechos que puedan tener los padres, madres, en las condiciones legales que se determinen, pero no es emanación estricta de la libertad reconocido en el artículo 27 de la Constitución. Aquí o Partido Popular o que quixo foi facer, pois de repente tamén, vendo que pode haber un goberno progresista neste país e tendolle medo, pois non vai a ser que vengan los comunistas, como dixo o señor Aznar, pois que aquí isto ahora se vayan a dedicar a quemar iglesias, non? Iso xa o poño eu da miña parte. En todo caso, creo que os esforzos que se deben facer cos fondos públicos deben estar nos centros de ensino público, e que a día de hoxe, se tivera invertido máis nos centros públicos, xa non terían a necesidade de terse feito concertos durante estes últimos anos, ou polo menos nunha mínima parte.
que diga o señor García Paje, pois mire, es que, porque no Partido Socialista somos así, cada un opina lo que opina e non pasa nada, sabe? Non temos unha ideoloxía así férrea, así nos varias veces. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, pola nosa parte é público notorio que estamos nunha férrea defensa dunha educación pública e de calidade, non? O que plantexan aquí, liberdade de escoller centro, cada familia xa escolle a donde quere levar as súas, os seus cativos. Por outra parte, as competencias en educación ten as comunidades. Aquí o Partido Popular na Xunta nos últimos anos leva aumentado en 24 millóns de euros o concertado, cando a pública está continuamente chorando por medios, por decir así. E isto que din aquí da formación religiosa, moral, tal, bueno, nós estamos por un Estado laico, consideramos que non é cada un que profese a religión que considere, aí non somos respetuosos, pero non nos parece de recibo eso nos colexios. Por lo tanto, o noso voto vai ser contrario. Ten a palabra o voceiro da Alternativa dos Veciños. Nada, moi breve. Cando o Partido Popular trae a pleno unha moción de apoio e defensa do ensino público, seguro que contará con o noso apoio e con o noso voto favorable. Dándose a circunstancia máis ben contraria, pois non contará con ese apoio. Ben, votos a favor da moción. Votos en contra. Enténdese, por tanto, rexeitada a moción. O punto número 12 é a dación de conta das resolucións da Alcaldía e Presidencia. Damos conta dende o 1070 a 1382. O punto número 13, mocións. Entendo que non hai ningunha moción ou asunto algún urxente máis. Algúnha moción máis? Non. Por iso xa. O punto número 14, rogos e preguntas. Ten a palabra por orde de rexistro de entrada o voceiro do BNG. A piques de rematar o ano, investimentos elixidos nos orzamentos participativos para 2019, como a remodelación do espazo de xogos e a súa coberta na unitaria de Lubre, ou a mellora do Centro Social de Guísamo non se executaron. Teñen algunha previsión para a realización dos mesmos? Sí, a ver, de feito nas reunións que fixemos para nos orzamentos participativos do ano 2020 o explicamos e dixemos isto, que todavía efectivamente están sin adxudicar, non é a palabra, porque precisamente si están prácticamente adxudicados as propostas do 19, pero que sí, que, bueno, nun ano diferente que son os anos electorais, pois algunhas cousas teñen algún tipo de retraso. De todas formas, por concretar, era a remodelación do espazo de xogos, o da cuberta non sei moi ben a que se refire, porque aí o que se vai a facer é remodelar o espazo de xogos adaptando a normativa vixente. Sei que ademais non contará todavía con tantos xogos como precisan e ao mellor despois haberá que implementar algún máis. E a mellora do Centro Social de Guísamo non era así, era a mellora nos equipamentos en centro social, non era, vale, lo digo por concretar, vale, porque non se vai a ver máis que na mellora de determinados equipamentos que teñen xa a proposta de adxudicación feita e que, por tanto, van ir pois con cargo aos orzamentos do ano 2019. Pero, bueno, deso ainda hai algunha cousa máis que todavía terá execución seguramente algúns antes de finais de ano e outros a principios do ano 2020 con cargo xa este ano. Ya que están xa todos en marcha, por decir así. Sí, claro, sí, eso sí. Vale. A Deputación da Coruña ten en marcha o servizo de teleasistencia Contigo Mellor para a veciñanza maior de 65 anos non dependente dos concellos de menos de 50.000 habitantes. Cantas persoas usan este servizo en Bergondo? Poderían promocionalo de algún xeito entre a veciñanza susceptible de utilizalo? Son aproximadamente 40 usuarios, digo 40, pois porque oscilan.
Entonces digo que máis ou menos andamos nese número. Se promociona no sentido tamén o que decía antes, a través dos servicios sociais, cando se ve esa necesidade, e incluso tamén por parte dos médicos, dos médicos e das médicas dos centros de atención. Entonces, creo que as persoas as que poden ter acceso a este recurso están bastante localizadas, e se non, tamén é difícil facer unha promoción hacia elas porque sería difícil chegar. A mellor fórmula é sempre a atención directa, e incluso moitas veces tratar de convencer en primeira persoa, decir, non é como outro tipo de campañas de divulgación. Ademais, isto se trata de convencer a esa persoa maior de que sería moi necesario para ela poder contar con este tipo de recurso. En 2017 o Concello promoveu unha campaña para fomentar a tenencia responsable de animais, actuar contra o maltrato, prohibir o abandono. Constanos que ainda hai casos de animais en malas condicións. Rogamos estudien repetir a campaña para recordar a veciñanza as súas obrigas e tomar medidas ante os casos deste tipo dos que se teñan coñecemento. Ben, tomamos nota, temos feito, pero non solamente no 2017, se ten feito a través, dos diversos actos en donde moitas veces se leva publicidade municipal, publicidade institucional, a través dos panskins que temos, que se elaboraron por parte do Consorcio das Mariñas, en donde temos, tamén saben vostedes, o servicio de lacería delegado, e despois tamén a través da publicación municipal. É unha cuestión na que, se non me falla a memoria, creo que 2 veces tamén xa fixemos especial fincapé neso, pero quizá agora ca modificación, xa hai un tempo, non, da Lei de Benestar Animal, pois hai que facer todavía máis fincapé neses puntos. Na estrada Gandaría Osada, a altura das escaleiras de baixada da praia, fai meses que se abriu un socavón provisionalmente sinalizado cunha valla. Rogamos se arranxe na maior brevidade posible, xa que é unha zona moi transitada. A ver, esta non é que se abrira a propósito. Aquí hai unha, de feito, presenta vostede a foto, é unha plancha que está na beirarrúa, que supoño que é o que se refire. Ben, a beirarrúa, obviamente, nos tocaría nos de reparala, pero o socavón que hai, nos puxemos en contacto xa varias veces coa Xunta, porque creemos que é moi importante que eles sean coñecedores do Estado, porque ao final isto nos leva tamén aos problemas que estamos tendo en baixo na praia de Gandarío. Esta é unha estrada de moitos anos, en donde, igual que nos pasou aquí en San Cidre o ano pasado, verdad? O ano pasado, en donde había non era visible o problema que había de fondo, que estaba que era máis importante que un simple socavón así, digamos, nas apariencias. Entonces, non queremos amañalo a propósito, insisto, mentras a Xunta non faga indicacións de como actuar nese punto. Xa que teria que facerse cargo a Xunta. Non, nos teríamos que facer cargo nós, pero é que aí estamos falando das pluviais e tamén das pluviais da carretera, e o que pode haber debaixo é que este, como diría, moi comido todo, porque eso foi o que nos pasou aquí cerca da capilla da capela de San Cidre. Sí, que fora indo xa por baixo, como decir que eso sea solamente a apariencia e o visible, pero que o problema sea un problema de fondo. Por eso, aproveitando xa que está aberto, ainda, yo dixemos hai 15 días nunha xuntanza que tivemos tamén co vigilante de zona, que non se esqueceran dese punto. Na ponte por riba da P9 en Guisa, mostrada en Nacional 6, a parte para circular os peóns no lateral dereito, sentido Betanzos, as planchas están soltas e móvense con facilidade. Ademais, o espazo non dá as medidas para pasar en cadeira de rodas ou dificilmente cun carriño. Rogamos requiran a Fomento para que realice as melloras oportunas nesta zona, algún tipo de... A verdade é que ahora están bastante ben, porque esas planchas se teñen demandado continuamente a súa reparación.
a día de hoxe o que se moven é moi pouco, o sea, prácticamente nada comparado con outras veces en donde eu diría que un rogo recurrente cada X tempo neste pleno e yo trasladamos xa prácticamente de inmediato a Fomento. O tema do espacio e dunha cadeira de rodas, claro, xa estamos falando de outro tipo de infraestructuras en donde, bueno, pois aí o espacio tamén é xustiño, pero sí que deberían de facer unha obra de accesibilidade. Todos vemos que moitas veces os nosos veciños e veciñas non van por aí e que en cambio fan uso do arcén, que é moitísimo máis peligroso. Que van por fora, claro. E van por fora. Por eso. Que as planchas a veces dá a sensación de que te vas a... Sí, de que te vas a, colar de que te vas a pola caer, de que te vas a mellor a colar, pero é moito máis seguro ir pola plancha podendo No, claro, ir por esas planchas. Rogamos se repare a marquesina situada en Bergondiño, a altura do número 35 aproximadamente. Falta o metacrilato dun lateral e cando chove entralles auga. Ben, estamos incluso pensando mellor no seu cambio, pero bueno, como temos ahora que ver tamén pois cara ao ano que ven, para o 2020, pois as que marquesinas imos a cambiar, pois e esta, bueno, xa ten os seus aniños, pois bueno, ao mellor incluso si se cambia xa non se lle amaña o cristal, para cambiala. Bueno, eu non a vin así moi especialmente estropeada, non? Pero sí que lle falta o metacrilato e é o que lles... En días pasados, a Retoral de Guisa hemos sufrido o desprendemento da galería co perigo que supón, tendo en conta que esta construción leva tempo abandonada e os propietarios non fixeron nada por arranxalo. Teñen tomado algunha nova medida ao respecto para requerir a propiedade da mesma a súa consolidación, reparación dende este último desprendemento? No, a verdade é que desde este último desprendemento que fai uns días non se lle requeriu todavía, pero bueno, se lle requerirá. Non se fixo como tal últimamente, o sea, nestas últimas 2 semanas, que tamén foi onde volveu a estar máis peligroso. É certo que o peligro non está cara á zona pública, a día de hoxe os problemas están sobre todo na zona traseira, e o derrumbe, digamos, está caendo na súa propia propiedade e non afecta nin a persoas nin a vivendas colindantes agora mesmo. Pero bueno, claro, que este ritmo vai... Sí. E, bueno, xa que entendemos que é da igrexa, pois... Sí, é da igrexa, claro. Habrá que tomar alguma medida con eles tamén para que arreglen o seu. Según nos trasladou a veciñanza, fai aproximadamente 10 días que unha árbore ten cortado o paso en Dornas, Lubre, coas molestias que conleva para os residentes obrigados a dar un rodeo para acceder ás súas propiedades. Rogaríamos poñan solución a esta problemática na maior brevidade. Xa está retirado, foi retirado xa pola propietaria, o que pasa que lle levou máis tempo xestionar do que contaba para esta retirada. Vale. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Si, queremos saber se está funcionando o bombeo en Bergondiño, que baixa do convento, que está na baixada do convento. En Bergondiño hai 3 bombeos. Hai un solo baixando do convento. Non, pero son 3 que forman parte os 3 de 2 proxectos que se fixeron no mismo tempo. De feito, 2 dos bombeos están nun proxecto e outro noutro do ano 2009-2010, porque foron feitos cos fondos o que se chamaban fondos Zapatero en aqueles anos. Non se poideron poñer en funcionamento mentras non existise despois a rede, e a día de hoxe están pendientes de conexións de toma eléctrica que están xa axudicadas, o sea, están contratadas, axudicadas, e esperando a que Fenosa remate a labor que ten que facer. Vale. Solo unha cuestión. Os veciños queixanse que desde que se conectaron, porque lles mandaron unha carta para conectarse, cada 2x3 teñen que andar chamando porque ole moitísimo, incluso vai a basura para o río. E se está non, bueno, ten un desagüe, non nos consta, pero todos os bombeos teñen un desagüe e vai a basura para o río. Se vacía o bombeo, de feito. Xa se vacía, pero cando chaman os veciños e que leva xa días... Se está controlando. Tamén xa para vaciar, precisamente por esta cuestión. No margen izquierdo de Gandarío, onde están as escaleiras, se puxo fai pouco, se quitou un tubo, se recortou o que é o tamaño, a distancia hacia o mar do tubo. Ese tubo quedou na area, no que se chama o lombo, está totalmente atascado,
está producindo a pasarela de madeira que hai por abaixo, xa arrancou enteira nese tramo, salta a tapa de rexistro, e precisamente o afundimento que antes decía o concejal de obras que podía estar minado por debaixo, empezou a baixar eso desde o mes de setembro, cando salía auga pola carretera pola parte arriba, hasta que estoupou a tapa de ferro que hai arriba. É a mesma pluvial que baixa para baixo. Non, a cuestión a que se refería o Xusto encima. concelleiro do BNG leva xa de antes do verán pero pendente de solucionar. Desde que empezou a chover, desde fai un tempo que empezou a chover, é que ese rexistro da baixo da playa empezou a saltar a tapa dese rexistro de augas pluviais. Esa parte Sí, sabemos como está esa parte. é o mesmo tubo, De feito, precisamente, e está un pouco relacionado no sentido de que colle auga pluvial da carretera. Claro. Esta xa foi unha cuestión que no seu momento puxemos en coñecemento dos responsables da AXI, de carreteras da Xunta e de costas. E desto xa lle falo pois de antes incluso de que se cortara o tubo. A día de hoxe, despois de cortar o tubo, hai outro problema, e o problema tamén xa é ca pasarela, que este problema xa o houbo no mes de xuño. Que é a mesma auga que está levantando... No mes de xuño xa houbo problema. Pluviais que veñen da carretera da Xunta e pluviais que veñen da carretera dos vecinos. Da zona da Lagoa, que como o seu nome indica, pois veñen todas as pluviais por aí. Polo tanto, a solución non la teñen que dar en conxunto. A xente de costas xa estivo por aquí vendo o problema que temos e cal vai a poder ser a solución que se adopte. En todo caso, a temos que adoptar conxuntamente con eles. Non, me extraña moito que se puxera un tubo cegado na area. Non se puxo ningún tubo, se recortou. Se recortou, cegado, pero quedou cegado por encima da área. Se fixo exactamente o que estaba autorizado. Recorden vostedes que como si non está, pero non ten moito sentido que habitual que viñera a pleno que se recortase ese tubo. Non, que se reparara, perdone. Ou recortase. Reparar, sempre se dixo de reparar, sempre. Non vayamos a decir o que non é, podemos buscar os rogos de fai moito tempo, que además os traía naquele entonces vecinos de Bergondo, era repararse o tubo, que estaba roto e sempre se estaba atascando. Bueno, en Tatín, no é Gandarío, ten que disculpar, en Tatín número 30 parece que o tractor municipal rompeu un tubo da propiedade, se podían revisalo. Bueno, pues sendo en Tatín miraremos, porque en Gandarío non tiñamos foi un erro de absolutamente nada. transcripción, en Tatín, disculpe. Pues, Cales son as medidas que está adoptando o Concello para mellorar a seguridade ciudadana en Bergondo tras a oleada de roubos? Non é unha oleada de roubos, pero sí que é certo que estamos nunha época habitual, por desgraza, en donde se producen este tipo de situacións. Chamarlle oleada é exaxerar, independentemente de que a cada un, pois, claro, simplemente o feito de que lle entren na súa casa, aínda que non sexa para roubar ou non acaben roubando, pois é tamén un drama, non? E eu digo que non son oleadas porque as estadísticas ao final fan que Bergondo aínda sexa un dos sitios máis seguros. En todo caso, como vostede sabe, foi un tema que é comarcal, Sada, Oleiros, Bergondo, e a seguridade cidadá a quen lle compete é a Garda Civil. Por lo tanto, a Garda Civil xa está poñendo os medios escasos ás veces de que dispón, precisamente para intentar polo menos estar máis visibles e atallar na medida das súas posibilidades este tema. Escasos non é a palabra adecuada, que son casi negativos. O último roubo que houve en Cortiñán veu unha patrulla, creo que era de Culleredo, e tardou que non estaba escrito. Entonces eu penso que, igual que se fixo outros tempos, entendo que non lle gusta a palabra oleadas, pero as oleadas é cando ven o ciclo máximo de roubos, e como di vostede, estamos na época dos roubos. Víspera de Navidades, igual que cando empeza o verán.
Eu lles preguntaba se se fixo algo máis que decir que pasa en todos os concellos por igual e que Bergondo é moi seguro. Aquí na senda entraron con xente dentro. Señor... Entonces o que lle pregunto é, a maiores, desto que me dixo vostede, se convocou a mesa de seguridade? A Xunta Local de Seguridade Sí. se convoca todos os anos e de feito se convoca por estas datas. Aínda así, a Xunta Local de Seguridade o que vai a tomar coñecemento deste tema, o que vai a traer as estadísticas precisamente das que estamos falando e hoxe de feito eu teño falado con altos responsables da Garda Civil por este tema. Vale. Pero recorda que na última xunta que o ano pasado, o fai 2 anos, se pediu incluso máis medios, que saliu na prensa, que vostede pedía máis medios. Sí, e hai máis medios, dende aquela. Vale, vale. Bueno. Hai máis medios no posto da Garda Civil que nos toca a nos que o de Sada. Ui. Contan con máis medios. Vale. Fai un mes os preguntamos pola limpeza da masa forestal das parcelas municipais no Pueblo de Bergondo e se nos dixo que aínda non está finalizada. Cando ten previsto finalizarse? Pois mire, tanto a limpeza no polígono como no resto non se remata nunca, porque cando se remata nun sitio se empeza polo siguiente. Por lo tanto, é cíclico. No, pero vostedes para a limpeza do polígono fixeron un contrato. Dígame que me fala vostede do contrato específico donde ademais se nos de dixo desbroces e limpeza das parcelas municipais do polígono de Bergondo, que non creo que se limpe todos os anos, límpase cando se licita. Digo eu, sí, é certo, entonces non me conteste así, por favor. Lle contesto, mire, lle contesto con todos os respetos, lle contesto como considero. Xa, pero xa non me non vou engane. utilizar outras palabras. Non me engane. Non me diga vostede como lle teño que contestar. Faltaría Home, máis. pero me está dicindo que é cíclico, que se limpa todos os anos, e non é certo. En base á pregunta que vostede facía aquí, sí. No. Vale? Vostede ora En base á pregunta, señora alcaldesa, se me permite. Ora vostede concreta e se refire especificamente a un contrato feito para o polígono, vale? Pois efectivamente faltan uns resquicios que quedarán listos próximamente. Vale. Se me permite, fai uns meses preguntamos por este mismo tema, da limpeza do polígono. Vostede nos divo a entender que ese contrato estaba pendiente de finalizar. Elle traerá acta ao próximo pleno, non? Vale? Entón, solamente lle pregunto eso, non quero que me diga o que non é, joder, non costa tanto. Na parcela municipal conocida como Invernadero está depositado un vehículo policial que está carente de seguro, supuestamente de baixo e que culpa a normativa medioambiental, que ademais estamos obligando a cumprir a nosos veciños. Temos algunha fecha para... Non hai unha data prevista. En relación coa ordenanza de vertidos, se nos dixo que vendría en breve o pleno, que nos poden concretar cando é en breve? Non lle podo concretar. Pode decirnos como está o avance do plan xeral? Bueno, pois mire, cando se convoque a comisión para o pexón, se lle dará, non temos o documento, ese documento que debe ser o documento para a aprobación inicial todavía non se entregou por parte do equipo redactor no Concello e, polo tanto, por agora non temos nada... Está en plazos, está cumprindo os plazos que ven no contrato? Bueno, na medida que se cumpren os prazos dos contratos relativos a elaboracións de plans xerais. En Ouces, na carretera que vai de Lubre a Sada, xusto na intersección que vai para Bergondiño, hai unha marquesina que ten un cristal roto de fai meses. É o do Casal? Sí. Vale. A sinal que se colocou na senra de limitación de velocidade deixaron un mojón de hormigón na parte dereita e ademais o rexistro de alcantarillado presenta deficiencias. Nos gustaría que o miraran. Sí, xa se trasladou a Diputación esa cuestión, como sabe vostede, é unha carretera da súa competencia. Como está, por certo, a obra do alcantarillado nesa zona? Se nos dixo fai 4 anos casi que está pendente dun informe municipal. Bueno, pois agora hai algún pequeno avance e hai un borrador de informe, pero que todavía está pendente de concretar en algúns puntos. Podemos perder a subvención por levar 4 anos sin resolver isto? En principio, non. Vale. En que estado se encontra o presupuesto do ano que ven? Pois estamos preparando a proposta. Bueno, pregunto porque o ano pasado veu correndo. E este ano tamén virá bastante... Non, o ano pasado era en noviembre, non? Bueno, e neste ano será en decembro. Vale. En que estado está a obra de saneamento paseo da parroquia de Lubre, que estaba a tramitación medioambiental?
bueno, eu creo que xa teño comentado varias veces que esta era unha tramitación longa e me vou a referir a outubro do ano 2018. En canto ao saneamento na parroquia de Lubre, retirar o comentado no pleno xa de xullo que dende marzo de 2016 e maio que se adxudicou a redacción do plan especial estamos traballando na tramitación do plan especial de infraestructuras que se incorporaron os informes recibidos da Xunta referidos a medio ambiente e patrimonio. Nestes momentos son os seguintes pasos: son a emisión dos informes municipais e a incorporación de toda esa información ao proxecto orixinal. Unha vez está incorporado, se aprobará inicialmente, deberá pasar despois polo trámite das expropiacións, así que para a licitación do proxecto todavía faltarían meses. Setembro deste ano, bueno, tamén preguntaron vostedes e tamén lles contestei nun término así parecido, ten unha tramitación longa, non é únicamente un proxecto, é dicir, é un plan especial. Foi o que estivo a exposición pública é o plan especial previo á licitación do proxecto, queda aínda tamén traballo e o proceso expropiatorio polo medio, e as datas específicas de licitación, bueno, pois lle decía que por experiencias anteriores sería difícil que fose antes dun ano. Eso foi o que lle contestei en setembro. Polo tanto, pode dar a impresión por parte dos veciños de que é un proceso lento, porque o é, e na medida das nosas posibilidades pois se axilizará o máximo posible. Okay, en outubro de 2018 dixo que eran meses. Sí, siguen sendo meses. Estamos en 2019 pero de diciembre. hai cousas que non dependen de nós, señor concelleiro. Xa. Vale, cando está previsto repoñer o cruceiro de obra de Pallo? Volaron os plásticos e cubrían sobre toda a zona do dintel que rompeu. Parece que, bueno, que a nadie lle importa, pero precisamente aí, si se generan hongos, vai ser máis difícil de pegar. Non, eses plásticos de feito estaban postos por nós e non foi tampouco ningunha das recomendacións da empresa que está facendo a restauración, pero fixemos, xa digo, nós tamén por preservar un pouco máis a peza. A empresa contratada xa no seu momento, e de feito isto foi unha acción na que actuamos con moita celeridade xa no seu momento, pero despois tanto a empresa aseguradora como os permisos de patrimonio fixeron que isto se eternizase. O permiso de patrimonio de feito chegou fai moi pouco. A día de hoxe está xa prácticamente rematado e seguramente, pola información que lle trasladaron a semana pasada ao concelleiro de patrimonio, foi pois que antes do Nadal o máis probable é que este xa reposto. Todo isto tamén, bueno, si as cuestións meteorolóxicas pois tamén axudan a elo. Hai un proxecto de tramitación ambiental para a construción dunha planta de gestión de residuos de construcción incluídos no sector SAU 15 de Sada, pero que tamén afecta a Bergondo. Se presentaron alegacións a este proxecto? Non temos constancia de que realmente afecte a Bergondo. Non, e tanto por parte dos técnicos municipais non se ve que afecte ao noso concello. Estamos vixiantes porque aquí non se pediu ningunha autorización e non se diu ningunha autorización e tampouco se nos comunicou por parte de ningún outro organismo como un espacio, o sea, como concello afectado. Portanto, estamos vixiantes por si, bueno, pois ese tema poidese en contacto ademais, o propio tamén Teniente Alcalde está en contacto co goberno de Sada, que sí que tamén se presentaron alegacións e vixiantes, bueno, pois porque por experiencias anteriores sabemos que isto pode derivar en algo complicado. É dicir, todas as correntías de barro que baixan hacia Armuño desta obra que están rechando non temos constancia tampouco. A ver, isto non se está levando a cabo a día de hoxe no Concello de Bergondo, aparentemente. Pero as escorrentías que veñen desta industria ou do que hai xa aí de recheos que están entrando nas fincas propietarias de veciños que están xa en Bergondo tampouco teñen constancia, entendo. Pois, bueno, personalmente non viñeron tampouco por aquí, non temos constancia de que ningún veciño presentase algunha queixa referido a un tema. Traeremos daquela. O rogo que lle facía antes, todos os anos pedimos cando se trae aquí a declaración institucional para a violencia de xénero que nos incorporemos a campaña Violencia en Negro.
máis que nada porque temos unha masa empresarial moi amplia, casi 5.000 traballadores, e ademais temos negocios que, ao igual que en outros concellos, podíamos facer esa aposta para concienciar ainda máis non só do que aparezca na peso, no que vexan en Sada, en Betanzos, ou por aí, nós tamén deberíamos de sumarnos. É unha proposta que lle facemos todos os anos. Ben, a día de hoxe está constituída xa a mesa interinstitucional como acordamos o ano pasado contra a violencia de xénero, e será a mesa que tamén tome na que se decidan as medidas que se leven a cabo. Moitas medidas de feito son propostas a través da delegación de goberno, outras a través da Xunta, a Xunta neste caso a través das empresas, das asistencias técnicas, mellor dito, da Secretaría Xeral de Igualdade, tamén nos farán as propostas, e de feito, xa digo, onte tuvemos a mesa e a primeira proposta pois xa son as xornadas de traballo. Veremos tamén se é a proposta para o ano que ven de adherirnos a esa campaña ou non se ve factible. Non o descarto, Algún rogo pregunta máis? Se levanta a sesión.